tal, señoras e señores? Son as 6:20 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, que sabedes que temos unhas redes sociais maravillosas, que se aínda non nos seguides, facedes moi mal, porque a vida son 2 días, e hai que seguir o @avoltascoprato, aí están todas as receitas que podedes facer, que facemos todos os días, que enviades todos os días, e que cociñan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Ui, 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 ui. Normalmente salen moi pegados, hoxe sale un pouco... Xulio como... Acelerou moito, eh? Acelerou. Era ten reprisa, eh? Sí. Ten unha aceleración... Reprisa ou prisa, non sei o que Non é, sei. pero- Parece o Red Bull, eh? Se tienes o Aston Martin que non dá pillado, entendes? O de Fernando Alonso... Porque non quere. Porque non quere. Pero ela ten moita arrancada. Non sei que faz aquí un benres, Begoña. Por nada, tiña moitas ganas de vervos. Tes unha... Non sabes mentir, verdad? No. Se ti algunha... Ti A min aprendiste a non, mentir. non aprendín a mentir porque a min píllaseme rapidísimo. Sí, E verdad. notase, son como un cristal, notaseme Sí, todo. sí, notas, sí, sí. E ti, sí, as cousas á cara, verdad? Sí, Así. millor. Millor, non? É máis Con alto. ingenio, así. Sí. Bueno, Xulio, como estás? Ben, moi Sí. ben. A vida ben? Deseando verte tamén. Desexan... Este está mentindo. Bueno, vamos cociñar, por favor, porque que me mintan a cara non me gusta. Imos ver que nos trae Laura de Santiago. Hola, son Laura da cortadoría de Rosa e Moncho. Hoxe vou vos a contar cal é a miña receita de albóndegas. Mesturamos todos os ingredientes e facemos pequenas boliñas que rebozamos en pan relado. Sofreímolas e reservámolas. Noutra pota facemos a salsa. Para iso necesitamos pemento, cenoura, cebola e tomate. Todo ben trituradiño e sofreímolo. Engadimos de novo as albóndegas e botamos un pouquiño de viño blanco. Facémolo a fuego lento durante máis ou menos 30 minutos e listo. Verás que deliciosas. Van estar deliciosas, Laura. E que ademais Laura ten un hándicap. Algo especial. Que é carniceira, é filla, creo, de carniceiros tamén. Xa que é ultra carniceira. É mega carniceira. Es segunda generación, normalmente. O sea, Segunda xeración. De segunda, non sei se os avós Pode eran. ser terceira, Pode ser tamén. máis. De momento, se é filla, Bueno, é sabemos seguro que é de segunda xeración. Polo tanto, controla moito de carnes. Entón, tedes que estar en máxima tensión. Os dous teñen que estar en máxima tensión. A ver, ela propón albóndegas de dúas carnes, non a mixta, de tenreira e de porco. Non sei que van facer os nosos queridos cociñeiros Xulio e Begoña. Eu fago con 3. Vou engadir a de polo. Vou engadir terneira, ou se vou fazer terneira, porco e polo. Esta arriba, Veñome arriba, sí. sí? E crees que... E viernes, 3 carnes. Crees que será unha mestura boa? Sí, sí, sí. Que Positiva? É positiva, maravillosa. É maravillosa. Sí. Verémolo. E Xulio? Eu dúas. Pero eu utilizo polo e salchichas. Vale, salchicha, ¿no? Salchichas frescas de carnicería. Vale, fixadevos a salchicha, eh? Salchicha, Pedazo de salchicha. bueno, de largo, de anchos, No, no, delgadiñas. escoita, sabes que parece? Eso Como é superrico. a carne do crioulo, tío. No. Claro, pero é salchicha fresca. Uau! O criollo non deixa de Xa ser que é de outra- carnicería, non? É de carnicería. É das boas. De feito é dela. De A Laura. Torixuela. Claro. Vale. Pois chegou o momento de cociñar, señores e señores, facemos albóndegas hoxe no Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Vamos alá. Arranca, cañón. Arrancaste xa sin min, Arrancaste, home, claro. Veña, 3 carnes, falou de 3 carnes, de polo, tenreira e de porco. É de porco. E telas aquí, a ver, mostralles a Galicia que as hai que ver. Mira. Galicia, aquí as tedes, mira, eso que é? Eso é? Isto é ternera. Tenreira, porco... Porco e polo. E polo, o polo Sí. ben se ve, eh? Sí, Diferencialas, ben. sí, eu sí. Porco, ternera, polo. Sí. Bien. Cambias así, fai como cambias... A ver se és capaz. Só lles cambiei unha. Eu digo que esta é tenreira, Bien. esta porco, Bien. esta polo. Jolín, Do hoxe- máis grande ao máis pequeno. Moi ben, moi ben. Estás Moi a ben. tope da cociña hoxe. Albóndegas a facer, fixaches algunha vez? Sí. Sí. Cantar o tupper. Anda, sí. Buah, sabes quen fai? Tú a ti esperanza. Joder. Miña tía Esperanza. Iba a decir eu. Pero espera, miña tía Esperanza fai albóndegas moi ricas, pero sabes quen nos fai tamén? Quen? Meu sogro. José Antonio, que igual El non está- cociña moito, que non eh? está... Mi má. É un máquina, Ten eh? feito recetas, non? É un máquina, sí, fai moitas receitas do programa, encántalle. A meu sogro o programa. Moi ben. Sí, sí. É Pois verdad, mira. é así, é que hai tantas receitas ricas, sobre todo albóndegas. Sí, a ver, porque igual en cada casa... Claro. En cada casa sempre somos expertos das nosas, e sempre a nosa receta sempre é mellor. E a nós, que dices a túa propia, A non? Ou miña, dices a do programa. ou a de Xulio. Ah, vale. Mira, esta a min gustame moito porque ten unha combinación moi boa. Vale, ten 200 gramos de cada carne, Ajá. vale?
Eu a carne sempre a compro en carnicería, non suelo comprar en supermercados porque prefiero ver a peza e que me piquen, vale? Gústame moito. E eso tens que facelo co carniceiro así de mar de confianza, sabes? Vale, vas xunto a él. Claro, vas xunto a él e dices, mira, quero isto. E cantas veces xa pasan pola picadora? Pois eu quero grano medio en 2 veces. Gran medio en 2 veces. Atención, porque estas cosas son importantes para a receita. Non, é importante. Tú sabes o que é grano medio? É importante que sei. Sabes cando se fan os chourizos? Que se pasan por a máquina? Eu pasos pola máquina. Bueno, pois aí hai 3 graus. O medio... O máis gordo e o máis delgado. O máis gordo e o máis delgado. Eu gustame pasarlo por o medio 2 veces. Vale, pois pasámoslo polo medio 2 veces e queremos facer a receita de Begoña. A mellor na casa... Bueno, pois xa depende que che guste, máis ou menos picada ou máis que che queda así máis masiña ou menos masiña. Vale, entón, por saber un pouco os ingredientes todos que levan, Vamoslle botar allo. Leva 3 carnes, allo. 3 carnes, allo, a ceboliña moi picadiña, pementa, sal, pan remollado, un ovo e depois vamos a rechear con queixo de Arzúa. Xa sabía que che iba a gustar a miña receta doxe. Rechea. Vou ter unha nova albóndiga favorita, sogro. Vai ser a de Begoña, sabes por qué? Porque leva non unha, nin 2, leva 3 carnes. E vai levar queixo de Arzúa polo medio. No medio. Polo medio, o sea, vai explotar o queixo e... No medio xusto, xa verás. Vale, pois xa está, nova albóndiga favorita. E agora, eu non paso a cebola nin o allo, porque como as vou guisar, despois, por non fai falta que... Eu frito es primeiro por guiso. O sea, nin a cebola, nin pasa a cebola, nin nada. Non fai falta. Pois eso... Porque se cociña, xa verás. Cuidado, porque o de cebola sí que é curioso. Bueno, vamos ver como vai Xulio Mato, mentras tanto, coa súa masiña de albóndiga. Vamos alá. Xulio Mato... Pues mira, estou sacando Xulio Mato. A ver como melloras isto. O queixo... Te lo fastidio. Bueno, pero tes salchicha. Teño salchicha. Gustan xa salchicha? Encántame. Estas de carnicería tamén? Encántame, sí, a mí estas encántame, ben sí, churruscadiñas, son super ricas. E aparte, non levan tanta química como as outras. Xa. Levan a sal de Praga, que hai que lle dado color rosa, pero é simplemente un conservante. É a sal esa, non sabía. Claro, que hai que ter cuidado con estas carnes picadas, porque xa sabes que teñen unha caducidade moito máis... Vale, moito máis corta, claro. Moito máis corta. A xente da casa, que nos chame, por favor, 664-483419, o teléfono do A Voltas co Prato. Chamádenos e contádenos se sodes xente de facer albóndigas na casa, porque a mellor a xente na casa pois non é moito de facer albóndigas, ou sí. Pois que fagan, porque é super rico. E aparte, cociñar cos nenos é moi divertido. Claro, aos nenos gustalle facer as boliñas, eu que sei, disfrutades cos cativos e cativas da casa, así que, por favor, chamádenos hoxe e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra. No Voltas co Prato. Moi ben, Xulio. Bueno, mira, aquí teño 2 peitugas picadiñas, que tamén xa pode picar o carnicero, piqueinas a coitelo, pero bueno, vale picada... Na picadora tamén, valería. Na picadora queda moita papa. Sí, queda unha pasta, sí. Gustoume. Como definiches. Claro, porque é verdad que queda unha papa, sí, polo menos temos textura. Iso picáchelo ti a man? Sí, pícalo. O coitel, pero o polo é moi bo de picar, Sí. Vale, entón, mesturamos así un pouquiño, mira, eu aquí teño, como falache ti antes comigo aí atrás, que ten que estar ben pochadiña a cebola. Claro, é que eu era o que quería dicir agora. Allo e cebola moi pochadiños. Vale, allo e cebola xa pochado, porque eu dicía que, estaba lle contando antes ao Xulio, que eu creo que non hai cousa peor que nunha albóndiga, de repente, encontrar aí unha cebola crua. Sí, a mí tampouco me gusta, Mal asunto, un ovo. Mal asunto. E agora vamos a mesturar todo isto, e vamos a ver que textura nos queda para ir engadindo un poquinho de pan rallado. Vale. Para que nos faga un poquinho de corpo para facer as boliñas. Entón, aí xa botou a cebola máis o allo, que xa tiña pochadiño, e agora acaba de botar un ollo. As peitugas. Un ollo. Un ollo. Dixen un ollo. Un allo. Un allo. E agora botoulle un ovo. É vendres, É vendres, notas. É que ti traballas moito toda a semana, e vendres te estou xa cansado, rendido, non? Sí. Rendido. Bueno. Nada, pues xa está todo integradiño, entón agora vamos a ir botar un poquinho de pan rallado, e que nos sirva para poder bolear. Moi ben, pois chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe, que pase, por favor, Laura de Santiago. Un aplauso para ela. Esta muller é carniceira. Que tal? Boa tarde. Como estás? Moi ben, aquí, a ver, que están cociñando estes dous. Bueno, sí, hai que ir levando. O sea, que eres carniceira. E teus pais tamén eran, non ou son? Son aínda. E tamén era a miña abuela. Tamén? Sí. Terceira xeración. Terceira, sí. Que anda máis, O sea, que eres experta en carnes, evidentemente. Inténtase. Controlas de carnes. Oiches, e a xente
é moito de facer albóndiga ou non? Sí, é un plato moi socorrido, porque aos nenos gustalle moito coa salsiña e con un pouquiño de arroz ou pasta. É un plato moi... Además, o guai da albóndiga é que o mellor falas hoxe, pero despois mañán podes meter arroz, outro día patacas fritidas, non? O que Podes queiras. variar un montón e sempre queda moi rico. Bueno, pois Laura, vamos ver que fai Begoña. Vente por aquí. A ver que che parece o que está facendo Hola, Laura, que tal? Boas. Benvida. Gracias. A ver, Pois estou picando unha cebola, porque estou preparando xa para empezar a salsiña. Pero... E a cebola botas a carne ou... Sí, Botella tamén a carne, sí. sí. Ahora vou a pasar un pouquiño para ir facendo a salsa, pero vouche explicar como fixen a miña masiña. Leva 3 carnes. Leva 3 carnes, leva tenreira, polo e porco. Ajá. Despois remollei un poquinho de pan, mollei no caleite, botello tamén dentro, e despois botei un ovo, sal, pimenta, listo, xa está. Xa temos, sí, riquísimas. Begoña, podemos dicir que é casi experta en albóndigas, porque levas facendo albóndigas dende Moitos cando? anos, pero facía eso de polo. De polo? Sí. Con quen? Coa túa mamá? Con miña mai, sí. Sí? Sí, desde os 5 anos, vouche enseñar como os facía. Tiña un vaso, miña mai botábame un poquinho de fariña así. Ah, a ver, vamos a aprender. Un vaso que está vendo aquí, mira, está vendo aquí a xente na casa, aí está. E facía así, entón dábamos de forma, e cos nenos, pois mola moito, porque ao final telos entreteñidos, eu creo que era para que non lles estorbara moito. Claro. Entonces, está moi guai, xa che queda así. Está guai, Laura, para facer cos cativos, non? Sí. Cois faz a bolilla, botas un pouco de fariñada, veña, dalle voltas. A mí gustame así deste tamaño, ves? Eu creo que este así, para 2 bocados. O sea, como llevamos a meter o queixo dentro da albóndega, despois voulle meter un cachiño de queixo de arzúa. Claro. Gústame a Para idea. que Como ao nos vai abrir... gustar, sí, queixo de arzúa. Con queixo sempre queda ben. Moi ben, Pois así. parece que marcha ben, Sí, ten boa O de pinta. Begoña. Vamos ver o de Xulio, veña. Tire palo, arrímate a él. Hola, E que hola, che conte, benvida. Hola, que Xulio tal? Mato. Pois mira, eu xa teño aquí a miña masa de albóndigas, Albóndigas. de albóndigas, que leva salchicha das que os eche ti, e pechuga de polo, vale? Leva un poquinho de cebola e allo pochadiños tamén no medio. Eu vou nas facer pequeniñas porque quero que se me fagan rápido, porque quero que estén pouco tempo na salsa. Quero que queden máis ben crujientiñas por fora, vale? E vou nas acompañar con eses tagliatelle frescos, para facer como unha... Porque é o plato favorito da miña filla pequena. Pasta fresca. Con albóndigas. É unha salsiña de pimento, cebola, allo e tomate natural. Eu iba moito pola albóndiga de Begoña, pero ao meterlle a pasta fresca, ao mellor... Tamén pinta ben. Ao mellor... E voulle relar un poquinho de queixo galmesán, que tamén Bueno, é da tua tamén terra. un queixo tamén que ven de Arzúa, Home, Que maravilla, que maravilla. É que ti se bueno, da Arzúa non lo deixa poñer. Laura, tesme que dicir cal das dúas crees que che pode gustar máis. Vai haber que probalo, porque está moi reñida a cousa. Xa, non te mollas, non? A este momento non. Bueno. O primeiro aquela tiña moi boa pinta, pero esta tamén. Xa, ademais, a carne sabes que vai ser boa. Eso sí. Entón... A materia prima é moi boa, A así que materia prima agora é boa. a ver como cociñan. Ahora se vas a A ver como cocina, pois Laura, para a zona de sufridores, Moi despois ben. chamámoste, vale? Gracias. Un aplauso para ela, por favor, que está con nós. Na voltas co prato. Imos con Begoña, porque lle vai botar queixo arzúa ás súas albóndigas. Vamos alá. Bego, Mira. está xente chamando. Está xente Está chamando. xente chamando. Xa. Sí. Xa, Vamos solo falar ver con o Mari queixo de Carmen. Arzúa, mira. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bueno, estamos ben. Estás ben? Supoño estarás vendo o programa, non? Sí, claro, Ah, vale, estou vale. vendo o programa, sí. Ai, xa pensei que me daba algo, xa pensei que me daba algo. Bueno, és de Caldas, non? Sí, de Caldas, sí. Estánme dicindo, non o sabía, que és carniceira. Eu no... Ah, pensei que eras bueno, carniceira. espera, bueno, algo full, sí. A ver, Algo, a ver. sí. a ver, tamén é ben para ti, non? Sí, mira, Vale. eu 15 anos que fun algo. Carai, Foi algo 15 anos. Algo carniceira. Algo carniceira, non foi inteira. Foi algo carniceira. Carai, Bueno, contanos, que che parecen as albóndigas que estamos facendo hoxe? Ah, pues me parece moi ben, Mira. Sí. Mira, Las meto yo metendo queixo. queixo dentro ás albóndigas, Ah, Eu sí? tamén lle meto un pouquiño de queixo dentro. Ves? Sí, Ah, de tetilla. Cando, sí. cando as faz na casa ou cando as facías na carnicería? No. Cando as faz na casa, entendo, non? Sí, cando as fago na casa meto un pouquiño de queixo. Están riquísimas así. Sí, a verdade que teñen un aspecto maravilloso. Sí, sí. Bueno, como experta que fuches
polo menos un cacho que te acordes ti, como experta que fuches, que che parece mellor ou que crees que pode estar máis rico? A albóndiga de 3 carnes que está facendo Begoña, reché de queixo, ou a de Xulio que leva salchicha de carnicería? Bueno, eu ca salchicha non sei, pero penso que están ben as dúas, Bueno, este é como o rei Salomón, non é? O que repartía veñes. Para ti, xa está. Xa está. Bueno, está ben, Mari Carmen, un bico moi grande. Sí. Grazas por chamar e ven cando queiras, vale? Vale, gracias a vos. Veña, un bico. Chao, chao. Un biquiño, un biquiño. Chao, chao, chao. Begoña, rematando, non? Rematando, sí. De encher do maravilloso queixo arzuollo as túas albóndigas. Sí. Porque vai fundir moi ben, por eso elegín este queixo. Vai rematando coas albóndigas que eu voulle contar a Galicia 4 cousiñas. Porque o libro de cociña máis antigo que existe ten 4.000 anos. Son as táboas de barro nas que se anotaron as receitas dunha festa. E sí, ali xa topamos unha receita de albóndigas. Por certo, xa daquela lle poñían unha mestura de carne, ovo, cebola, pemento, un clásico. A receita, a verdade, é que non cambiou moito. Agora, case en cada país do mundo teñen a súa propia versión, porque estas boliñas de carne non teñen inimigos, como é normal. E ollo, que todo está inventado dende hai miles de anos. De peixe, carne, marisco, verduras, con arroz ou con froitos secos. Xa sabía, nos tempos dos romanos. O meu consello gratis do día de hoxe, probade novas receitas, porque seguro que as da vosa casa son riquísimas. Pero as que facemos hoxe, ben merecen unha oportunidade. E lembrade, as nosas receitas estarán nas nosas redes sociais, como sempre, @avoltascoprato. Incluso imos subir a de Xulio. A pesar de como lle quede, imos a subir, somos boa xente. Como a pesar de como me quede, Mira. va a estar buenísimo. Na tixola, non? Mira, Bueno, xa está no cazo. Están xa no cazo. No cazo, aquí. Xa vou sacar ahora enseguida. E aquí botelle unha folliña de alfábega, vale? Sí. Bueno, flipo con que lle puxeras Mira, pasta fresca de Esta acompañamento. salsa rica leva un poquinho de tomate triturado natural. Ajá. E o que che dixen, cebola, allo, tomate e un par de folliñas de alfábega, vale? Vai, como a recende a alfábega, acaballe de botar e xa está desprendendo un aroma precioso. Mira, ves? fixadevos. Mira, ves? E mira como están dourando. Queremos que douren un poquinho máis aínda, vale? Oye, hai algún truco que teñes ti para fritilas? O aceite non demasiado quente, sempre un par de puntos por debaixo do tope. En este caso, Vale. das Se hai 9, imagínate, por exemplo, que Se hai nove, só pois enter 9. no 7. E No agora sete, subimos os- 8 para que acaben de dourar. Pero Vale. no 7 para que non se nos queimen e se nos fagan por dentro. Movémolas, deixámolas quietas. No, eu removinas para enseñarchas, pero... Sí, pero non se moven. Non lle fai falta. Vale, importante. Ahora, mira, xa están doradinhas, vamos a ir quitando. A ver, eu digo, Como son pequenas, logo se fan. porque, jova, ao final, mira, estamos empañando a cámara ao noso compañeiro. É que somos moi quentes neste programa. Sí, Somos, e andamos sempre a tope. o aceite E o tamén. aceite tamén, claro. Mira, ahora Vale, retiramos aquí. pero como recende, que gusto dá, que gusto dá. Pero mira, ves que textura teñen? Buah, que quedan super distintas superbonitas. as albóndigas. No, espera, que aquí estaban ben. Vale. Estaban ben aí onde estaban. Quedan super distintas as albóndigas que temos na cabeza, non? Claro, sí. Normalmente, Son fixados. máis clariñas. Fixados. Son máis clariñas, pero son moi sabedeiras e son moi rápidas de facer porque Son como as... non como as de Begoña, que leva toda a tarde para eso. Son como as boliñas... Porque a cociña lenta é mellor que a rápida. Xa, Claro, se eres unha muller 100 veces. tradicional do Xa, xa. chup-chup. Xa, Ou xa. non? Eu non é, Begoña. Eu xa non digo nada. Xa non dir nada, que máis dá. Está todo dito. Está todo dito, está razón. Teño un poquinho de azúcar para corregir a acidez do tomate, vale? Como sempre, e nada máis. E agora que se vai facendo un poquinho a salsiña e mentras se puxen aquí Claro, pero falta agora a pasta. A pasta. O acompañamento. A pasta, esta é pasta fresca, entón que a pasta, pero isto está ben con arroz, con pasta, con patacas fritas, con patacas cocidas, con que queiramos. Con todo. Pero bueno, como a Noela, a miña pequena, gustalle... O sea, vas facer a receita por excelencia da túa filla. Sí, a favorita. Un bico Noela, pero esta na vou triturar, porque aquí a xente come verdura, ela non. Ela teño que decirte. Vale, o sea, a Noela normalmente tritura e verdura, Hai que pero neste triturar caso todo. non o imos triturar. Non o imos triturar. Non o imos triturar. Vamos Bueno, a probar de sal. está ben? Quero probar. No, porque vou marchar con Begoña, pero a próxima vez sí. Tú te lo pierdes. Vale, Está pero buenísimo. a próxima vez probarei no cando bolo. Veña, vamos con Begoña. Que pasou? Hola. Vente para a cociña, Ah. de verdad. Esta sí que teñen o tamaño que a mí me gusta. Xa son... Ves, agora xa estánse poñendo doradiñas. Son contundentes xa. Gústanme. Que curioso. Pero ainda así, non se frita igual que a de Xulio, sabes? Xulio tarda menos porque son máis pequeniñas. Claro. No, pero que non queda igual a textura. Claro, porque eso é salchicha e polo e estos son 3 carnes. Pero que é guai, Vai. que cada unha ten a súa textura, a súa Claro, forma, sí, sabe sí. distinto. Si iso é bonito da cociña. Eso é bonito da cociña, sí. Sí.
Mira, vouche explicar a salsa. Vale. Botei un poquinho de tomate concentrado, allo, cebola que pasei, un tomatiño natural. Ajá. E agora vou ir botando xa as albóndigas. albóndigas que me están xa... Como pasadiñas. sabes cando están para metelas na salsa? Mira, con este dourado xa... ves? Cando están un pelín douradiñas, Un peliño douradinho xa está. Porque despois remátalas na salsa. Depois entende? remato na salsa e con caldo de carne, un poquinho de caldo de carne lle vou botar. Boa idea, Boa Mira idea. esta como xa... Mira, está perdendo o queixo. Rezuma xa. Está perdendo o queixo. Xa rezuma. Que non perda queixo. Mira, está perdendo o queixo, pobre. Non pasa nada que este non se perde que queda na salsa. Vale. Non se perda ni un gramo de queixo, Nada, é que non se perde nada. Queres repartir cartiños? Veña, vamos. Apeteceche? Sí. No, se te apetece, Sí. Que se te apetece? Sí, que me seguro. apetece. Vale, pois que tomate lle meteu Begoña á súa receita? Tomate triturado. Está segura? Segurísima. Trituráchelo ti ou non? Non, No. non triturei, estaba Pero triturado, pero era sabes que triturado. é É triturado. Tomate Pois, triturado. Que tomate ou que tipo de tomate usa Begoña na súa receita? Triturado. 664-483-419, chamade, porque é venres, é día de dar unha volta, baixar pola vila e tal e cual, e con 50 euros vívese mellor, é así, é a realidade. Mira, ahora Buah, que pasada, Lego. vamos a deixar máis ou Que menos pasada. media horiña a que se termine de cociñar, ben. Xa non temos E vamos a media botar, hora. pero vamos a facer magia da Ah, tele. vale, E vamos a botar un pouquiño de sal e un pouquiño de azúcar. moi ben. Vale. Así. Boa. Sabes que o tomate triturado hai que rectificalo. Mira, eu creo que María de Boiro está desmaiada vendo as túas albóndigas. A ver. Queres preguntar? Veña. Di aí, María, boa Hola, tarde. María, boa tarde. Hola, boa tarde. Boa tarde. Como estás, María? Eu, divina de la muerte, vendo a cociña como a todos os días. Gracias. Claro. Eu sempre digo o mesmo, Ao final, o que sufre son eu. Xa, Porque eu estou aquí xa. cheirando, pero comer nada, non me dá nada. Te vexo sufrir. Ai, pero un día ves aquí a Boiro que verás que ben comes neste sitio. Ves, pois cando María, se me invitas vou a Boiro cando sexa, Sin problema, eh? Vale. A miña casa é pequena, pero é moi acolledora. Pois a mí se me faz un plato do que sexa, eu vou encantado. Empanada de millo de choco. Boa, por Qué favor. rica, madre mía. Por favor, Qué rica. Que rico, Que rico que o fixemos no programa. Mira unha cousiña, por 50 euros, que tipo de tomate usa Begoña na súa receita? Triturado. Bien. 50 euros que marchen pro Boiro, 50 euriños. Moi ben. Un aplauso Moi para amable. ti e moitísimas Bueno. grazas por chamar. Gracias a vos polo programa. Nada, gracias a ti por Graciñas. vernos. María, un bico grande. Gracias. Igualmente, gracias. Chao, hasta loguiño. Chao. Ti vas ben, non? Vexiste de vou ben. maravilla. Teño aquí unhas patatiñas que vou acompañar. Ah, vale. Unhas pataquiñas e voulle botar tamén agora uns piñonciños. Ah, vale. Son patacas express. Porque o mar de express. Julio. Porque son rápidas. No, piqueinas moi finiñas, mira, piqueinas moi A mí finiñas. deixa- Tranquilo que non como, me pico como as tío. Tan un pouco, como se nota que se levan sen ver desde Son o martes? batidas, además son batidas, ves? Desde o martes, mira. Sí, mira que ben o vato. Ai, vamos con Xuliando. Vamos a ver si non se pelean durante 2 minutos. Vamos a intentar, durante 2 minutos. Non pelexamos, ó. Pero con amor. Con amor. Pelexades con amor. Mira que maravilla, mira que salsiña, Guau. Que albondiguiñas. Sí. E a esto debe faltar un minutiño, porque ao ser A pasta pasta fresca ves fai sen nada. ves sabes que coce enseguida, entón, mira a ver se está cocida. Teño que comer. Está, Está. Pois entón vámonos a Está. escurrir. Pa min está, Pa min tamén. Pa min está. Calquera pasta que nos guste, pamba, valen para as albóndigas. Mira, Calquera pasta. o bonito da pasta fresca, aparte do rica que está, é que se fai enseguidiña, non é? Eso é certo, Hai que Canto esperar tempo que- botache a cocer? Nada. Nada, 4 minutos, Ten isto pasa. ten tino que... Sí, pero voy a botar Claro. un poquinho de aceite ahora Ah, para... vale. Mira, ahora voy a meter aquí un meneíño. Vale. Pois Eso veña, estaría. dalle un meneo que eu vou falar con Laura de Santiago, que está no público. Un aplauso para ela, que veu desde Santiago, trouxo carne, trouxo salchichas. Cuidado. Laura, a ver, cóntame. Onde estades? Na Mercado de Abastos, na plaza? Estamos no Mercado de Abastos e tamén na Rúa dos Vasquiños. Bueno, estades en boa zona, Sí, sí. Boa zona, Sí. toda a vida, 3 xeracións, de carniceiros, non é calquera cousa. Que che parecen as receitas? Teñen boa pinta, aínda que igual a de Begoña está algo millor, porque ca pataquiña podelle quedar millor que a pasta, non sei. Eres máis de pataca que de pasta? Sí. Ese gon acaba de ser o corazón de Xulio. Acabas de lle dar un golpe na pataca, como se Bueno, soe dicir. se esforza igual está bo. Ao mellor sí. Ao final hai que probalo. Sí, eu creo que deste programa vas a sen probar. Claro, e probalo ben. E probalo ben. Va a ser xuiz imparcial?
A ver. A ver, a ver. A ver. Bueno, un aplauso para Laura, que está con nós. É un placer ter xente así no programa. Gracias, Laura. Vamos con Xulio. Xulio. Estou en racha esta semana acertando, eh? Sou o gon como se che caese así, bum, a ti, Bueno, pero vai estar moi bo, xa verás. A ver, Igual ao final... encántame xa como empeza o empratado de Xulio, gústame como Igual ao final empeza. ainda cambia, Laura, eh? Igual ainda cambia, claro. Claro, mira. Vamos Temos alá. aí a pasta que simplemente a cocemos e a refogamos un poquinho con aceite. Ajá. E vamos ir poñendo por aquí unhas albóndigas Hola. de salchicha e polo, eh? Albóndigas de salchicha e polo, estades vendo, Aí está. Eu creo que podemos facer a pregunta con eso. Pois adiante. Veña, vamos alá. Con que carnes fixo Xulio as súas albóndigas? Con polo e salchicha fresca. Polo e salchicha. Polo e salchicha. 664-483-419. Mira Teléfono a que voltas co bonitas. prato, chamade e que? Tentad de gañar 50 euros. 50 euriños. 50 euriños. Mira que bonito, cañotas. Mira, E mira. Ahora, Mira, Galicia. Un chorriño de aceite. de Derrétete, oliva por encima. Galicia. Derrétete como nos derretemos nós. Un aplauso Esto pro hay que probarlo, prato de Xulio Mato. E ahora, Qué guai, como prometido de deuda, un poquinho Xa. de galmesán. Bueno. Mira, non quero ver máis. Marcho con vergoña porque xa está, xa me chegou. Vego, a ver, que quero pedir un aplauso para ti tamén. Mira que patatiñas máis Hola. bonitas. Son super minis, como molan. Claro, por eso fritímolas en nada, xa verás, dallo crujiente ese as albóndegas. Molan. Queres que che apague isto? Sí, veña, dalle. No, porque- Aprendiches a apagalo, veña. Así, mira, xa está. Moi ben. A ver eso. Mira, ben guisadiñas. Hola. Vale, aí. Qué Mira. chulo. Qué bonito, qué rico. Así. Hola. Pedazo albóndigas, Hala. De 3 carnes. De 3 Qué pisos. maravilla. De 3 3 pisos. E agora as patatiñas, patatiñas. así, e os piñóns. Que levan uns Agora poquiños sí, piñóns. vou pedir un aplauso para a nosa queridísima Begoña Vázquez. E chegou o momento de chamar a Laura que veña, por favor. Laura de Santiago, que chegou o momento de probar. Vamos alá. Vente. Gancha por aquí. Vamos. Ponte aquí. Con cariño, Ese é o Laura. sitio. Bueno, se che din eles. Con cariño, porque temos a unha carniceira que trouxo as carnes. Atención. E vai probar o que fixeron co seu produto, co seu xénero. Así que, cando queiras, Laura, sen presa, pero sen pausa. Imos alá. Laura de Santiago. Probando. Ai, que nervios, que tensión. Imos repartir cartos. Javier da Estrada, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy bien, hombre. Bueno, así me gusta, con alegría, que estamos a venres. Así dá gusto. Estou aquí vendo a Xulio. Claro, a estrada máis... máis seguida. Oiches, o resto non nos ves, non? O resto non nos ves. O resto, bueno, os da Arzúa sí que tócame algo por touro, entonces os da Arzúa ainda os ves. Ves? Vale. Pois vamos alá, por 50 euriños, que dúas carnes utiliza Xulio nas súas albóndigas? Javier. Polo e salchicha fresca. Moi ben. 50 euriños que marchan para a estrada. Javier, Moitas un bico gracias. grande. E outro para vos. Chao. Gracias por chamar. Chao. Javier. Chao, gracias, chao. Por que estás os brazos cruzados? Porque É que xa me pu- está puxome o veredicto. Puxome un pouco nervioso. De repente, Eu defendí, estaba así. No, é que estaba así e estaba. Eu pensei, ui, la liamos. No. Vamos alá. A ver. Laura de Santiago, despois de probar as dúas receitas de albóndigas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? A de Begoña está moi boa, pero a salchicha quedalle moi ben, a de Xulio. Xulio Mato, cando pensábamos que non saltou a noticia. Eu non pensaba que non. Que Xulio gaña, Pensaba, no, porque ao principio ela estaba un pouco daquela maneira, Eu cando falou da pataca dixen, xa está. Xa estamos. Pero non foi así. Bueno, Ao final, moitas gracias. gañou Xulio Mato, dúas super receitas que van a estar penduradas nas nosas redes sociais. Laura, pasáchelo ben? Moi ben. Pois nós encantados de que estiveras aquí. Señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade coa Hora Galega e xa saben que nos vemos o luns con máis receitas no Voltas co Prato. Chao.